O vindeiro 7 de maio a Plataforma pola Defensa do Común convoca unha grande manifestación na nosa cidade en defensa do porto, en defensa do borde litoral da nosa cidade. Creo que é unha oportunidade magnífica para que a cidadanía da Coruña demostre o que lle interesa o común, o que lle interesa ese borde litoral, ese patrimonio de todas as coruñesas, esa zona, non, da nosa cidade, ese pulmón económico da nosa cidade, pero tamén ese pulmón que ten que ser urbanístico da Coruña, para que non caia nas mans da depredación urbanística e para que poda seguir servindo ao que de todos e de todas, seguir servindo á xeración de riqueza, seguir servindo ao esparcemento cidadán, seguir sendo propiedade de todos os coruñeses e coruñesas. Nos levamos a 2 anos, non, de duras negociacións con Fomento, con Portos del Estado, negociacións onde foi fundamental para ter unha posición de forza que a cidadanía estivese detrás, non? Conseguimos parar a privatización da Solana e estou seguro que co apoio de todos e de todas conseguiremos ese obxectivo que non é outro que un borde litoral que sexa de titularidade pública e xestionada dende o público, non? Co sentido común, coa mirada, cos beneficios pensados única e exclusivamente na maior parte da cidadanía, na maioría social, nos veciños e veciñas da Coruña. Así que eu, como alcalde da cidade, quero convidarvos a que acudades a esa manifestación, a que o fagades de xeito festivo, de xeito ilusionante, para que demostremos, non, que a Coruña o ten claro, que a Coruña quere que o seu borde litoral siga sendo de todos e de todas. Ali nos vemos o 7 de maio na Praza da Palloza ás 12 da mañá.